Ben, boa tarde a todos e a todas. Esta iniciativa, a verdade que é a caída, porque precisamente desde o punto de vista da publicidade institucional, cando máis se incrementa en ano electoral, en o fins de legislatura. E acontece que, en efecto, o Partido Popular, pois, nos estamos en final de legislatura e tamén en ano electoral. E vostedes aproveitan moi ben o filón da publicidade institucional e de non regulamentala para facer o que fan, que é esas campañas de propaganda, autobombo e outra e demais farándulas, poderíamos dicir así. Na iniciativa que trae o Grupo Mixto, en realidade hai dúas partes diferenciadas. Por unha banda, as consecuencias negativas da nefasta política lingüística da Xunta de Galicia, que pudemos comprobar na desafortunada comparecencia do secretario xeral en comisión, onde constatamos claramente que aí sí que se amosaba certa preocupación, pero logo viñase a intentar enganar a oposición e a cidadanía a través de xogos florais e unha retórica baleira de contidos. O cuarto informe, en efecto, da Carta Europea das Linguas, alerta no seu artigo 11 sobre a situación dos medios de comunicación. Pero hai que dicir que o peor de todo non é as consecuencias do que se expresa no acordado 26 de xaneiro de 2016, senón como respondeu o Estado a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística o que acontecía cos medios en lingua galega. Porque, claro, cando un lee que proliferación de medios locais e públicos e privados que empregan galego, un sospeita que hai algo detrás que non vai ben, que non responde á realidade. Ou cando se ve que vostedes atribúen o logro de medios digitais, como pode ser Praza Pública, Galicia Confidencial, como se esa, a presencia deses medios fose debida á acción institucional. Ou outro colmo, no que figuraba no párrafo 700, onde vostedes, o que era a desaparición do soporte papel de determinados medios de comunicación, era vendido no informe que trasladou a Secretaría Xeral de Política Lingüística a través do Estado, era vendido como unha decisión, unha vontade deses medios que preferiron trasladarse ao mundo digital, cando sabemos moi ben as consecuencias en materia de emprego que tivo a desaparición das liñas en papel, unha consecuencia que vai máis aló do emprego, sino que tamén vai da presenza, da normalización de medios de tirada cotiá en galego, cousa que, lóxicamente, pues, queda reducida a cinzas, coa súa política desastrosa. Por lo tanto, ese informe que vostedes intentaron maquillar de forma, habería que decir, deleznable pola súa banda, porque hai que admitir que se non se está facendo o traballo, hai que dicilo, hai que dicilo. E por outra banda está o tema da publicidade institucional, que nos aquí xa discutimos en febreiro de 2015, cando se trouxo esa proposición de lei da Asociación de Medios Galegos, que se registrara, se non me equivoco, en setembro de 2014, onde pois, xa discutimos todo amplo e obtivemos a negativa do grupo mayoritario do Partido Popular ante un proxecto de lei de publicidade institucional que, recordemos, o propio presidente Feijóo anunciaba o 15/10/2013, no debate do Estado da Nación, anunciaba como a súa inminente chegada de dito proxecto de lei. E nos defendíamos desde a Alternativa Galega de Esquerda a necesidade de que exista un concepto de publicidade institucional como servizo público de veracidade, de transparencia, de legalidade, de lealdade institucional, de neutralidade, de eficiencia, de non discriminación, de pluralidade, de ética, en definitiva, porque cando a publicidade institucional se desvía, se desvirtúa para uso partidista, asistimos a unha vulneración das normas da ética, das normas que deben imperar na democracia. Son numerosas as denuncias que existiron ao respecto. Por exemplo, o Sindicato de Xornalismo de Galicia, Xornalista de Galicia, denunciaba precisamente a escasas garantías de control no dedazo que vostedes aplican a eses grandes medios de comunicación que logo sí usan o galego de forma testemunhal, pero porque reverberan moi ben as grandes
verdades que ustedes contan como mentiras o mentiras como verdades, que luego, lógicamente, inoculan o imaginario de Galicia por dunha triste realidade que é a súa, a realidade do Partido Popular, que, desde logo, tingue absolutamente todo, os medios de comunicación, a publicidade institucional, pero desde un punto de vista meramente partidista e, desde logo, carente de ética. Por tanto, apoyaremos a iniciativa, en la que, por desgracia, sabemos exactamente o que vai dicir o Partido Popular, que será dicir que non, porque xa temos a prova en todo o traballo realizado ao longo desta legislatura. Vostedes seguirán vendendo máis fume. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario de Bloque.